Que é un ariete? Segundo a RAE, un ariete é unha máquina de guerra utilizada para derribar murallas. Existen varias traduccións a outras linguas desta palabra. Por exemplo, no inglés, battery ram, ou no alemán, guida. Tamén no italiano dice ariete. No portugués, ariete, no catalán, ariete, e no francés, belia. Existen tamén varias clases deste artiluxio, dende o máis simple, formado só por un tronco e un grupo de persoas que o impulsan, ata o máis complexo, composto por un conxunto de cadeas e un marco móvil que o impulsa. O ariete data do ano 440 a.C. Debe de ser do Oriente Próximo según os historiadores gregos. Os acontecementos máis famosos onde foron utilizados foron na destrucción de Jerusalén ou na caída de Roma.